Sete azuis. O azul é a cor que é percibida como fotorrecepción de luz cuxa lonxitude de onda é de 460 e 482 nm. Aseméllase á cor característica do lapisazuli. Esta cor é característica dos nenos para a súa roupa ou os seus bonecos, mentres que para as nenas o é o rosa. Atópase en calquera lugar, saíndo da casa xa podes observar a cor azul no ceo ou en calquera prenda de roupa, incluso na cor dos ollos nunha persoa. Esta cor é moi común e ademais ten moitos tons distintos dos que gozamos sen darnos conta. Hai xente que non pode diferenciar o tipo de azul que está a ver, causando discusións entre as persoas porque o perciben de distinta maneira. Incluso existe un problema diagnosticado pola incapacidade de distinguir a cor azul, chamado tritanomalía. O chamado azurro, a forma de denominar o azul saturado e claro, estreitamente delgado, a cor de identidade italiana, é como a bandeira italiana. A cor utilízase para designar a realeza. Anteriormente dicíase que a xente é de sangue azul eran de realeza. Este tipo de cor ten a apreciación de cor fría, xeo, distancia. A cor azul para os pobos mauche ten relación co mundo espiritual e o sagrado, cos seus ancestrais. No mundo do Exipto asociábase á tempranza e á sabedoría do sumo sacerdote. Na antiga Grecia, Zeus levaba a banda azul como símbolo de deus celeste. Para os antigos pobos naúas, esta cor era a do sur. Na tradición cristiá, esta cor é a cor da virxinidade, piedade e ceo, referencia xa comentada. Por iso, a Virxe María represéntase tocada cun manto azul. Anil. Definición. Substantivo masculino. Cor azul escura da sustancia que se obtén dun arbusto das papilionáceas. No cadro predominaba o anil sobre as outras cores. Orixe: tomouse do árabe anil, onde chegou desde o sánscrito nila, azul, a través do persa. Sinónimo: índigo. Palabra noutros idiomas. A palabra anil é, en castelán, añil, en catalán, anyil, en éuscaro, anil, en francés, anil, en inglés, Indian blue, en portugués, anil. Curiosidades. Emprégase habitualmente, pero non nos damos de conta de que esa cor é o azul anil. Azul celeste. O azul celeste é un sustantivo masculino. O celeste que significa que é de cor azul clara, como a cor do ceo sen nubes. Unha frase podería ser unha camiseta celeste. O orixe da palabra deriva do celeste caelestis, unha palabra latina que xa provén co seu nome actual celeste, e léese caelum, ceo, morada dos deuses, do clima. De orixe incerta, quizáis de torta. A raíz ten un significado de brillante. Usos na actualidade. A cor celeste ten unha utilización xeneralizada na vixoloxía mundial, como por exemplo nas bandeiras nacionais de Arxentina, Guatemala, San Marino, Luxemburgo e Kazaquistán. Tamén contémplase nas bandeiras territoriais, nas rexionais como Galicia, Bavaria, Sucre e Guayaquil, mentres que a nivel municipal móstrase a bandeira de Santa Marta. Sinónimos: celeste ou azul celeste, cerúleo ou azul cerúleo, azul bebé. Frases feitas. Esfera celeste, esfera imaxinaria de raio indeterminado da que só se pode ver a metade desde a posición do observador, e na que se sitúan os distintos corpos celestes. Localizou as constelacións na esfera celeste. Palabras noutros idiomas. O azul celeste é, en castelán, azul celeste. En catalán, blau celestial. En euskera, blue cerúkeo. En francés, bleu celeste. En inglés, blue heavenly. En portugués, azul celestial. En curiosidades, en Occidente, a cor celeste utilízase como unha cor denotativa de masculinidade. O azul mariño, e a súa definición é: sustantivo masculino, Azul moi oscuro como o do uniforme dos mariñeiros. Ía moi elegante cun traxe azul mariño. Orixe. Vén do adxectivo latino marinus, a un do mar. Usos na actualidade. O azul mariño ou ultramar natural é en realidade un pigmento provinte do azul transparente e sumamente estable. Foi utilizado desde a antigüedade ata arredor do século XIX, pero agora está obsoleto. Un sinónimo do azul mariño é o azul de ultramar. A familia léxica son, unhas palabras da familia léxica son mar, mariñeiro, marítimo e marea. Noutros idiomas a palabra azul mariño é en castelán azul marino, en catalán blau marí, en éuscaro euskadiko blu, en francés bleu marin, en inglés navy blue e en portugués azul mariño. Curiosidades, a súa fórmula química é tres núcleos de sodio con dous de oxíxeno, tres de aluminio con dous de oxíxeno, seis de silicio e dous de oxíxeno, e dous de sodio e dous de azufre. É basicamente partículas minerais extraídas dos azuis de pedra semipreciosa chamada lapislázuli. E o azul ultramarino natura foi apreciada pola súa cor brillante, resistente á luz solar, aceite e augadura, e con todo moi sensible aos ácidos minerais diluídos e vapores ácidos. Azul turquesa, definición, sustantivo masculino, cor da pedra con este nome, mineral de cor azul verdosa que está formado cun fosfato hidratado de aluminio e cobre, cristaliza no sistema triclínico e se emprega como pedra preciosa. Nunca viste de turquesa. Orixe, vén do francés antigo turqueise, turcomán, nome que se lle aplicou a esta pedra polo territorio no que se atopou. Usos na actualidade. O turquesa está suxeito aos caprichos da moda. Foi particularmente popular na década de 1950. Na área de influencia de cultura maya foi deseñado como un pigmento notable pola súa durabilidade, chamada maya blue. A pesar de ser usado para pintar todas as superficies, algúns antropólogos cren que podería desempeñar un papel simbólico nas ceremonias relacionadas co Chac, o deus da choiva, o que representa a auga. Sinónimos: azul turquesa, turquesa oriental, turquesado e turquí. A palabra azul turquesa é, noutros idiomas, por exemplo, no castelán azul turquesa, en catalán blau turquesa, en éuscaro blu turquesa, en francés blau turquoise, en inglés blue turquoise e en portugués azul turquesa. Curiosidades. A cor turquesa foi altamente valorada nos tempos antigos en América Central, obxecto dun comercio activo entre diferentes pobos do norte. Blanquiazul. Definición, sustantivo masculino, que ten as cores branca e azul. Ao Riazor Buloes córreselles a sangue blanquiazul polas veas. Orixe, composto no que se combinan os adxectivos branco, do xermánico blank, branco ou tamén brillante, e azul do árabe. Usos na actualidade. Esta cor utilízase moito, está moi presente nas camisetas dos equipos de fútbol. Palabras noutros idiomas. A palabra blanquiazul é castelán blanquiazul, catalán blanc i bleu, éuscaro blanco y azul, francés blanquiazul, inglés blue and white, portugués branquiazul. Curiosidades. Esta cor utilízase normalmente para calificar ao equipo de fútbol galego o Deportivo da Coruña. Normalmente utilízase a frase sangue branquiazul. Gacio, definición, sustantivo masculino, de cor entre verde e azul, ollos gacios, verdes como a auga de mar. Orixe, descoñecida. Utilidades na actualidade. Utilízase para designar os ollos da persoa que teñen unha cor entre verde e azul. Palabras noutros idiomas. A palabra gacio é, en castelán, gacio, en catalán, gacio, en éuscaro, gacio, en francés, perce, en inglés, bluish, en portugués, garco. Sinónimos: azul verdoso, verde azul, garzo. Curiosidades. A cor café está incluída entre as cores frías. No espectro de Newton e de representación tradicional do arco da vella azul verde co azul verdoso son xeralmente agrupados con azul quinto cor destas escalas. Lívido. Definición. Substantivo masculino, de cor entre azul e vermella, como a que adquire a pel humana como consecuencia dunha contusión, do frío, etc. Unha frase podería ser: tiña a pel lívida arredor da ferida. Ou chegou aferecido, coas mans lívidas. A súa orixe procede do adxectivo latino lividus, de cor entre azul e negro, de negrido. Uso na actualidade. Utilízase para referirse ao ton de pel que aparece como consecuencia do frío, unha mala circulación do sangue, etc. Sinónimos: morado, azourido, azuído. Antónimos: colorado, ruivo, acenderse, encarnado. A palabra noutros idiomas lívido é: castelán lívido, catalán lívid, éuscara líbiz, francés livide, inglés livide, portugués lívido. Curiosidades. Mención especial á lenda do pendón lívido de Castela, que nunca existiu, tornouse un símbolo de algunhas organizacións vingativos e progresistas do seu tempo, influenciando a creación da bandeira da Segunda República Española, que os seus lexisladores definiron lívido, amarelo e lívido, pero cuxa pista roxa na práctica é representado con todo tipo de variedades azuis.